Moi boas tardes. Grazas a todas as persoas que estades hoxe aquí nesta sala e grazas tamén a todas as persoas que estades a ver e a escoitar o vídeo online. Grazas tamén ao Centro Residencial Docente de Culleredo por cedernos este espazo tan amablemente e grazas, por suposto, á Área de Igualdade da Deputación da Coruña por impulsar esta actividade. Esta é a terceira conversa das 5 que fan parte do programa da campaña de fronte contra a violencia de xénero. E hoxe, máis en concreto, queremos falar da violencia obstétrica e dos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres, aproveitando tamén a campaña Moito Coidado, que está tamén dentro do programa de fronte. E para iso contamos con dúas mulleres expertas nestos temas que vou a presentar. A miña dereita está Silvia Álvaro, matrona de AGAM, da Asociación Galega de Matronas. Sí. Boas tardes. Encantada, un placer. Encantada. E aquí temos tamén a Maica Grandío, matrona tamén de AGAM, da Asociación Galega de Matronas. Sí, encantada. igualmente, Benvida. gracias. Grazas ás dúas por animarvos a Sí. estar aquí. Eu son Lupe Rúa Cebrián, son psicóloga sanitaria, especialista en trauma psicolóxico e psicóloga social e vou facilitar esta conversa Moi ben. na que agardamos que nos acheguedes as vosas realidades Sí. e os vosos contextos. E para situarnos, se vos parece ben, empezamos por definir que é a violencia obstétrica e que son os dereitos reprodutivos e sexuais das mulleres. Segundo a Organización Mundial da Saúde, a violencia obstétrica defínese como unha forma específica de violencia exercida polos profesionais da saúde, predominantemente médicos e persoal de enfermaría, cara ás mulleres embarazadas ou en labor de parto ou en puerperio. Constitúe unha violación aos dereitos reproductivos e sexuais das mulleres. Polo tanto, é unha violencia de xénero e dos dereitos humanos. E pode manifestarse en prácticas deshumanizantes, actos non apropiados ou non consensuados, entre outros. Sí. Os dereitos sexuais e reproductivos están relacionados ca liberdade das persoas para decidir sobre a súa sexualidade e o exercicio libre da mesma. A saúde sexual e reproductiva das mulleres está relacionada con múltiples dereitos humanos, como o dereito á vida, a non ser torturada, á saúde, o dereito á intimidade e á educación, entre outros. Imos falar cas nosas expertas para que nos axuden a ampliar a mirada sobre estes temas tan importantes. Moi ben. Así que, se vos parece ben, podemos comenzar pola violencia obstétrica, aínda que estes temas están Moi ben. íntimamente relacionados. Desde o voso rol de matronas, Sí. poderíades ampliarnos esta definición de violencia obstétrica, quizáis matizar contextos con algún exemplo ou prácticas? Vale, sí. Eu son matrona, traballei en paritorio, agora mesmo estou traballando nun centro de planificación familiar. A violencia obstétrica é un tipo de violencia de xénero, é unha violencia de xénero. É algo que experimentei, fun testigo na miña labor ou no meu traballo como matrona en paritorio, pero non solamente en paritorio, senón noutros aspectos do meu traballo e da miña asistencia. Algún exemplo por exemplo, de violencia obstétrica é, por exemplo, negarlle a unha muller a analxesia epidural por considerar que no parto non ten as súas capacidades intelectuais ben por ter dor. Ver? Entón, como consideran nalgúns hospitais que isto é así, pois non se lle oferta nin se lle dá ou se lle poñen a analxesia epidural á muller aínda que ela o desexe. É algo que pois os requerimentos que establecen nestes casos é que é un proceso que se ten que realizar previamente. Calquer consentimento informado debe ser tratado de maneira persoal, poder explicarlle á muller todos os procesos pormenorizadamente, resolver todas as dúbidas que podan xurdir e non facelo nin telefónicamente ni dunha maneira xeral ou nunha clase ou nunha charla global.
Vale. Eso é outra maneira, outra forma de violencia obstétrica. Non explicarlle ás mulleres as posibilidades nin aumentar a confianza en elas mesmas nestes procesos tamén é violencia obstétrica ou violencia de xénero. Creo que é principal explicar este tipo de situacións e de vivencias como mulleres nos colexios, desde primaria hasta secundaria ou máis alá. E que debería ser un proxecto común tanto dos sanitarios como a dos docentes, que traballáramos de maneira conxunta para poder crear uns contidos de valor e que xeraran un cambio un pozo diferente na percepción da sexualidade ou destas experiencias como é a maternidade. A maternidade é algo que temos que experimentar en primeira persoa, posto que as mulleres nos cambia. Somos as mesmas, pero somos diferentes. É un proceso que faiche medrar. E vivir empoderada este proceso, sexa como sexa, ou termine como termine, porque nunca, non pode, igual non é como soñamos, oxalá fora así sempre, pero igual é unha maneira diferente, pero cando a experimentas en primeira persoa, con toda a información, e sabes o que vai pasando, e tes un control, é algo que é unha boa experiencia. Non é o mesmo se, por exemplo, eu pretendo ter un parto eutóxico sen epidural, eu chego ao hospital, o primeiro que me atopo é a persoas moitas persoas diferentes que non se identifican, tampouco se identifican coa miña sensación nin coa miña situación, na que eu estou tendo dor cada X tempo, teño medo polo meu neno ou a miña nena, teño tamén medo pola situación que estou vivindo, pois necesito intimidade e non a estou tendo, necesito que me coiden e non me están coidando. O todo o rato estou nunha situación de exposición. Entón, eso poderíamos traballalo desde as institucións. Vale. Outra cousa importante, pois eso, chego a urxencias, atópome con esa situación, en lugar de xa atoparme nun espacio determinado específico para as mulleres xestantes que estén neste momento. Chegar, exploración, de canto estou, canto deixo de estar, como me sinto. Quero epidural, pero por que quero epidural se aínda eu pensaba que eu podería aguantar este proceso sen epidural? E constantemente esa oferta. Tamén esas exploracións, esas auscultacións, que todo o rato teñen que vir acompañadas dunha información e duns permisos. Silvia, creo que queda bastante claro, non? Como esta ampliación do concepto. Que eu sigo. Non. Sigo. Imos seguir, seguramente. Non sei se queres engadir algo máis. A ver, solo engadir, porque ela xa matizou un montón de cousas. Eu creo que, así como poñer a base, sería as herdanzas, vale? De onde vimos e o que as mulleres estamos acostumbradas a normalizar. O sea, parte do tema da violencia obstétrica, tanto para as mulleres como para os profesionais da asistencia, é o que temos normalizado, vale? De o que é o correcto, que non é o correcto, que se facía antes, o que non se facía antes, non? Entonces, é moi importante saber de onde vimos, pois vimos dunha época onde se pasou do parto na casa a un parto hospitalizado moi masificado, en donde non había unha atención individualizada, moitas cousas, quero dicir, que non se cuidaban. Agora estamos nun contexto social onde isto variou moito, as mulleres non teñen tantos fillos, a atención é moito máis individualizada, as persoas somos máis conocedoras, máis exixentes cos nosos dereitos, entonces calquera muller desta época ten dereito a estar informada, ter unha información correcta, estar acompañada, se ela así o desexa, quero dicir, sempre informando, pedendo permiso, que haxa un diálogo entre os profesionais e a usuaria, non? E, bueno, como partimos dunha época onde eso non foi así, foi moi de golpe, por así decirlo, do parto na casa, de repente o parto hospitalizado, de repente moi masificado, e iso non estuvo moi regulado. O protagonismo e a sabiduría estaban nos profesionais e a muller pois era
o corpo de experimentación e non se contemplaba, pero como na época, vale, dereito ao voto, quero decir, tantas cousas que socialmente as mulleres non había dereito que, claro, todo isto é o que herdamos e agora pois estamos nunha situación completamente distinta e con mulleres xa moito máis coñecedoras de, bueno, pois de esta experiencia, do que queren, do que non queren bueno, e importante pois consensuar, creo que consensuar sempre a palabra, respetar e informar, non? Eso, e eu creo que con consenso, información e respeto pois moitas dos problemas que poden estar relacionados coa violencia obstétrica creo que se erradicarían. A mí un exemplo que non podo deixar de citar é a episiotomía. Pareceme un exemplo de mutilación e de violencia obstétrica importante. Non cando se fai, cando se ten que facer, pero a episiotomía mediolateral dereita, porque todos os profesionais soemos ser diestros, non é por outra razón, é un proceso que se generalizou. Non se facía cando a evidencia científica así o marca, que nunha situación na que o bebé pois ten risco de pérdida de benestar fetal, vale? É a única situación na que se está justificada unha episiotomía. Queres explicar o que é a episiotomía? A episiotomía, disculpade, é un corte que se fai no periné da muller en diagonal entre, bueno, quedaría eso en diagonal na horquilla vulvar, na horquilla vulvar, desviándose do recto, do ano, máis correctamente, sí, non? Para evitar pois eso que haxa unha lesión e abarca esa estructura. Como un desgarro de segundo grado no sentido, non é o mesmo, porque un desgarro é que rompe os tecidos por onde teñen que romper. É que chega ao músculo, digamos, vale? Igual que pode chegar tamén un desgarro. É algo que eu cando vexo nas consultas de atención primaria, pois cando é tan masificado pareceme como unha especie de mutilación. E tamén quería como bueno, explicar tamén que igual líome moito a experiencia da menstruación nas mulleres tamén. Quer dizer, a menarquia, como nos marca a cultura, a experimentación desa primeira regla, o que nos chega culturalmente do que é a regra, dos nosos xenitais, dos pelos, de como ule, de tal. En xeral non é super guai todo o que recibimos, non é, que guai os pelos, o que guai el flujo, non, todo lo contrario. E iso é unha mensaxe complicada. Xa crea unha inseguridade cara, ou tamén un prototipo de vulva, que dis, ostras, como ten? E non, hai tanta variabilidade como persoas. Entón creo que eso tamén nos marca. Que factores poden estar perpetuando isto e que facedes as dúas en AGAM, non? Por traballar e abordar isto? Os factores son sobre todo factores herdados. Quero decir, aquí hai posicións de poder, sobre todo posicións por parte dos profesionais, os profesionais que fomos educados, por exemplo, eu fun matrona, me formei xa aí, pois mira, rematei a miña formación no ano 2007. Entón, cando eu atendía partos, a episiotomía que menciona Silvia era algo que se facía rutinariamente. Era unha práctica rutinaria sin evidencia científica. Bueno, xa estaba isto denunciado pola Organización Mundial da Saúde desde o ano 85. Poderíamos falar da episiotomía, do enema sistemático, máis cousas que as mulleres non poideran beber durante o parto. Quero dicir, hai un montón de prácticas de violencia obstétrica, algunhas máis mutilantes e outras non permitirlles moverse, eso xa o viviron as nosas nais, mulleres que pasaron as aboas de parir na casa libremente, comendo, e bueno, co seu risco seguramente, non vamos a entrar en eso, que había outras cuestións, non? Pero que a liberdade no parto, a normalidade do parto, pois se transforma en de repente na cama, de repente atadas, de repente non te podes mover, de repente tes que pedir permiso sobre o teu corpo a todos os que te rodean, que parece que mandan máis que a ti no teu propio corpo, non? Todo eso é violencia, claramente. Episiotomía e tal. E é violencia calquera cousa
que eu non consinto desde a información, penso eu, quero decir, porque unha episiotomía a veces pode estar indicada. Falamos dunha pérdida de bienestar, falamos dun parto instrumental, pero si eso é informado, explicado, pois non o metería nun contexto de violencia, vale? Pero, quero dicir, e despois os profesionais nos temos que mover en estadísticas, quero dicir, por moito que eu explique ou eu informe, se as miñas tasas se disparan, bueno, serei moi informante e moi explicante, pero quero dicir, a evidencia di que temos que manternos nunhos marxes, pois do 10%, Porque vale? entre informar e levar polo camiño, Claro. conducir, digamos, tamén ás veces é complicado ser Bueno, totalmente... a ver, quero decir... Non é a deliberación, a- non, da que a- se fala. A ver, a muller, salvo unha muller que eso é moi importante e aí vai un pouco que entronca con Silvia, non? Cando traballamos desde a infancia, normalidade dos procesos, a seña a menstruación, o parto, a fisioloxía, quero decir, si traballamos esos procesos desde a normalidade e a muller está informada e é conocedora do seu corpo e de todo o que ela pode facer, quero decir, cando chega un proceso do parto, ela vai a ser máis consciente do que quere, das decisións que quere tomar e todo eso. Claro, tú necesitas dunha muller consciente e informada, non de unha muller de non te preocupes que xa vamos a facer todo por ti. O sea, eu cando, agora estou no ámbito hospitalario, pero cando estaba na atención primaria, me gustaba moito, xa que Silvia mencionou a epidural, que, por suposto, o alivio á dor é un dereito da muller, por suposto, pero tamén hai que diferenciar entre alivio da dor a unha técnica farmacolóxica específica, porque a dor no parto non é café para todas as mulleres. A dor é moi diferente dunhas mulleres para outras, cada un, a dor ter unha parte obxectiva, unha parte subxectiva, cada un traemos unha mochila na nosa vida e iso ten un significado diferente, non? Entonces, alivio da dor, por suposto que é un dereito, pero non teño por que conducir a unha muller, ou, por exemplo, que vos quería explicar das charlas de educación prenatal, imaginadevos, pois imagínate, o día do teu parto hai unha catástrofe e pois non temos opción de poñer a epidural. E eu lles decía, que pasa entonces? Xa non podo parir? Xa o meu mundo se veía abaixo? Eu son capaz de parir. Todas as mulleres pariron, con máis ou con menos dolor, pero tú estás pensando que non podes atravesar ese proceso porque hai unha cultura do noso entorno que nos está dicindo que o dolor é malo, que tú non podes atravesar ese proceso, que hai que combatilo, bueno. E isto é todo facer unha educación de base, sabes? Unha cousa é alivio, por suposto que é alivio do dor, por suposto, porque o parto doe, mayoritariamente doe. Pero non todas as mulleres van a necesitar os mismos recursos. Donde ten que estar a atención? No recurso que cada muller necesite. Xa se sabe, hai evidencia, hai unha guía de práctica clínica do Ministerio de Sanidade que fala de diferentes métodos analxésicos, países a nivel internacional, epidural e outras cousas. O trato humanizado, o trato respetuoso, o acompañamento, as masaxes, a calor, inversión, quero decir, hai moitas formas de alivio da dor. Vos empregades estas formas? Que abordaxes Nos empregamos as formas que cada centro ten. Vale, entonces, bueno, nós temos experiencias falar, ¿no? de traballar en abordaxes. múltiples centros e creo que Silvia, eu podería seguir falando, pero... Sí, nada, eu non sei se quería que decir, sí, hai múltiples formas e moitas van dentro das que podemos, bueno, das que dispoñemos no centro, tamén das que a tua imaginación te pode facer empregar, como por exemplo utilizar unha bolsa de suero como unha bolsa de auga quente que quentas no microondas, ou dar masaxes porque a ti gustache máis nese proceso, pois interactuar así coa muller, vale, depende tamén das propias profesionais, sí, do que teñas, do que dispoñas. Por exemplo, no hospital aínda non dispoñemos do Entonox. Sí. É unha medida, é un como gas da risa dos dentistas, é unha maneira máis que non outra alternativa na analxesia epidural. Eu quería marcar unha cousa, a ver se podemos, que era un exemplo o que pode xerar nunha muller
unha experiencia no seu parto de violencia obstétrica. Unha experiencia dese tipo pode facer que a muller non quera volver a pisar o hospital. Quer decir, unha muller que sofre ese tipo de violencia pode ter unha depresión posparto, pode verse mermada a súa autoestima, vai dubidar de si mesma en moitísimos aspectos da maternidade, da crianza, de si mesma, pode condicionar a lactancia materna ou non, pero sí, vai xerar un cambio tan brutal que costa moito que para esa muller volver a recuperarse. E xeralmente levalles moito tempo poder ser capaces de enfrentarse a ese proceso e reclamar ou simplemente queixarse. E moitas veces é moi difícil porque xa pasou moito tempo. E por iso sempre é moi importante a información. E que as mulleres sepan como deben ser os procesos basados na evidencia científica, que teñan a donde dirixirse, por eso as matronas somos tan importantes, sinto ser tan corporativista, pero sinto así. Somos mulleres, moitas, tamén hai homes, pero estamos do lado da fisioloxía. É moi importante eso, que as mulleres coñezan a normalidade, e que non sexa unha herdanza. E que non vivan en soidade, E que non vivan en todos estes soidade, procesos, porque Claro. tamén se sabe que algo fundamental para que algo se constitúa como trauma psicolóxico é Claro. vivir en soidade Sí. estes episodios. Eso. Non? Sí. Moi interesante. Temos que facer unha pausa Vale. e agora seguimos, se vos parece ben. Imos facer unha pausa uns minutos. Retomamos esta conversa e poñemos agora especial acento na campaña Moito Coidado dentro do programa de Fronte, facendo referencia aos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres. Podemos falar, se vos parece, retomando a violencia obstétrica sobre a relación, non? Entre estas dous ámbitos, non? Sí. Como comentábamos, pois eso, a violencia obstétrica, a violencia de xénero, enlazando un pouco, poderíamos decir que nos procesos diagnósticos e terapéuticos, como por exemplo pode ser poñer un DIU, que é un método anticonceptivo, no que eu desexo pois non ter fillos, pois é un proceso que o ser específico de mulleres non se contempla como algo susceptible de analxesia, é algo que as mulleres é un proceso que varía, como todo o que falamos, hai mulleres que experimentan moita dor, outras menos, pero é algo que non se contempla como que debe ter ou eso, que debe ser susceptible de ser un proceso con analxesia, con esa opción se a muller o decide, porque é un proceso doloroso. Igual que, por exemplo, non sei se coñecedes as colonoscopias, que é unha proba que se fai a través do ano, con unha sonda, e se ven as paredes do intestino grueso. Pois, para esa proba, pódese facer con sedación ou sen sedación. Pero nestes procesos, pois, así non se fan na colocación dun DIU, non se fan tampouco nunha histeroscopia, tamén se pode ofertar despois, pero hai unha serie de procesos nas que a dor da muller pois queda obviado. Desde o punto de vista dos dereitos reproductivos ou, do que esta campaña que nos dá esta oportunidade de xuntarnos e poder falar da violencia de xénero, a campaña de Fronte, eu creo moi importante salientar o aumento da prevalencia das enfermidades das infeccións de transmisión sexual de un tempo, dos últimos 5 anos non, porque realmente dende 1995 que repasaba as cifras coa miña compañeira Blanca ata a actualidade, pois pasou, creo que era a clamidia, pasou de 4.000 casos a 35.000, que é unha verdadeira salvaxada. Parte o importante das infeccións de transmisión sexual é que fai falta un contacto, e para ese contacto, que decir, cal é a base do contacto? Non utilizar medidas de protección. As medidas de protección básicas son o uso de preservativo, barreras bucais, que decir, en calquer tipo de contacto sexual.
xa sexa o coito vaginal, anal ou o sexo oral. Sempre é moi importante que resalientemos que o coito anal ten moitas máis probabilidades de contagio que cualquier outro tipo de coito, vale? Non soamente, que decir, o virus do papiloma humano, que é un virus que, aínda que utilizamos preservativo, podemos contaxiarnos, que é importante preservativo ou bandas de látex. A mí pareceme moi forte, que dicir, se non empregamos xa un condón, pois olvídate xa o risco que hai. E hai tantos bueno, non sei, como números. Non, igual non hai infinitos, pero hai moitos. Logo, a clamidia, que as tricomonas, que son os protozoos, que eu os imagino como unhas arañitas pequeniñas, a sífilis, a gonorrea, a clamidia e outras infeccións de transmisión sexual xeneran na muller moita máis sintomatoloxía e moito máis negativa, é dicir, podemos quedar estériles nunha infección de transmisión sexual, cosa que os homes non. Outra cosa que me fastidia moito, e manifesto sempre que podo, é que as mulleres están moi soas na infección do virus do papiloma humano. É un proceso que a muller experimenta soa, como estás contaxiada, tes o VPH non sei que, 16, de alto risco, e tes que facerte esta citoloxía, máis outra anal, máis unha conización, máis non sei que. E os homes non fan nada. Recomendanche non fumar, que é moi importante, eso implica moito máis risco de progresión de enfermidade, da infección, o emprego de preservativo. Nada, o deixo, non quero tampouco eu monopolizar a conversa, non, pero sí que estamos sinaladas as mulleres, non? Pero bueno, é algo que as mulleres, cando teñen unha parella estable, de repente te diagnostican unha infección por VPH, pois quedas pasmada, en plan, e agora que fago se levo sen utilizar o preservativo 250.000 anos con esta parella, e de repente teño que empregalo. Claro, non hai unha abordaxe multidimensional, por dicilo así, non? Claro. Bueno, eso é algo que se ve tamén nos paritorios, co aumento incluso de sífilis, verdad? Sí, a ver, quero dicir, tampouco é o máis habitual. Eu creo que quizás polo teu posto de traballo tú estarás moito máis familiarizada co tema das ITS, e eu ahora mismo estou en outro contexto, no paritorio non teño tanto esa percepción, ao mellor si nos centros de atención primaria ou eso. A ver, a min con todo isto córreseme volver outra vez ao que é o principal, que é a educación, quero decir, a ver, pasamos de unha educación sexual inexistente, non en tantas generacións, a unha educación sexual represiva, en generacións xa incluso, pois falando da miña, non? A moitísima información, moitísimo acceso á pornografía, un montón de cousas, e moita educación sexual relacionada con problema, enfermidade, sabes, evitar embarazo, evitar ITS, que por suposto e tal, e pouca educación sexual desde o coñecemento, desde é importante disfrutar desto, pero o disfrute desde a seguridade, desde quererte e desde coidarte a ti mesmo e a ti mesma, vale? Entón, bueno, creo que ese é un punto clave desde a educación básica, desde os profesionales da atención primaria, centros de planificación familiar, e un punto clave na prevención de todas estas infeccións, porque, quero decir, as mulleres teñen coñecemento, pero tamén aquí xoga unha parte moi importante tamén aproveitar o consentimento, non? Isto que estábamos falando de coídate, fala, coida e respeta. Fala, coídate e respeta, sabes? Cando tú estás nunha relación con unha parella, quero decir, ser libre e forte de expresarte de isto sí, isto non, porque isto me vai a levar a un disfrute momentáneo e a unhas preocupacións de meses, anos, ou vaite tú a saber o que trascende deso, non? Entón, bueno. Hai unhas necesidades emocionais tamén aí das mulleres, non? Falaba con a compañeira sobre o tema do consentimento, que fixo un traballo sobre condutas diferentes, bueno, formas de experimentación sexual, chemsex, bueno, había máis nomes, pero non recordo. O que sí falamos foi un proceso que, bueno, un proceso, sí,
unha experiencia que consistía en que ti inicias, queres, como muller, expresas que queres que a túa parella sexual empregue o preservativo, pero que nun momento en que ti non estás atenta ou estás non estás atenta, que tampouco tes que estar atenta, porque estás tendo unha relación sexual na que lle explicaches a outra persoa o que querías o que non, pois o teu compañeiro sexual pois se saca o preservativo e continúa o coito pois sen el. Eso é unha forma de violencia. Sí, é unha violencia clarísima. E falábamos diso un pouco vindo as imaxes da campaña. Que pareceme moi interesante. E que ten un impacto emocional tamén na vida das mulleres. Un impacto, ademais, moi importante, non? Home, a base, quer dizer, non sei, a sexualidade, o disfrute, o entendemento, o que falábamos da regla, o autocoñecemento, non anular os ciclos, coñecer cal é o teu primeiro día de regla, que é o primeiro día que empezas a sangrar, coñecer como cambias no ciclo, aceptar eses cambios que tamén socialmente non están ben vistos, que non sexas productiva. Todo é moi importante no noso autocoñecemento e tamén na sociedade. Hai que aproveitar eses cambios da muller e fomentar as distintas actividades que pode realizar con máis competentemente ou incluso mellor, dependendo do ciclo. Porque, somos moitas mulleres en unha. Eso é maravilloso. Claro, hai moitos estereotipos de xénero, non? Sí. Tamén A ver, na atención que reciben as mulleres con ITS, non? Eu ahora que te escoitaba estaba pensando en tema preservativo, que parece que sempre é un mito, non, e tal, e ten que ver co tema do disfrute, non? Disfrute con preservativo, disfrute sin preservativo. A ver, primeiro, porque hai unha orientación moi falocéntrica nas relacións sexuais, sin embargo, en canto profundizas un pouco en sexualidade feminina, resulta que descubres que moitas mulleres non chegan ao orgasmo e non disfrutan solo co coito, coa penetración, entonces é moi importante primeiro que as mulleres saiban, se coñezan as partes eróticas e aí deixa de ter o preservativo ten a súa importancia, quero dicir, pero, o sea, vou a falar do preservativo no sentido de, parece que o preservativo é un obstáculo ao disfrute, non é un obstáculo ao disfrute, porque o erotismo está no cerebro, os puntos eróticos son moi diferentes, quero dicir, entonces, no momento en que non centras solo en penetración, quero dicir, xa estás ganando seguridade e disfrute en outras moitas cousas, non? Entón, bueno, eso que eu creo, non? A veces por charlas en educación sexual e todo eso, en plan, como que si hai preservativo, como que é unha barreira hacia o disfrute, non hai ningunha barreira. A barreira hacia o disfrute é non saber expresar onde están os teus puntos erógenos, co que disfrutas ou tú ou co que non disfrutas, esa é a barreira ao teu disfrute. O método que utilices pois é un método que vai cumplir un obxectivo, non? O preservativo non o embarazo e non determinadas infeccións de transmisión sexual, pero é que ao millor utilizas un anticonceptivo hormonal que resulta que baixou a túa libido e resulta que tampouco non hai disfrute. Sí. Entonces non é un problema ni de preservativo desto nin de outro, un problema de autocoñecemento e bueno, e por suposto De plantexamento das relacións. Falar, expresar o que me gusta, o que non me gusta libremente e non ter enfocado solo un tipo de, como este es el tipo de relación con isto co que a maior parte das mulleres chega a un orgasmo, co que non, hai que ampliar así quero dicir, hai que ampliar a educación nas mulleres e nos homes ou en todos os colectivos que nos relacionamos sexualmente. Quero dicir que hai que ter máis amplitude. Mira, estamos moi en blanco e negro. Esta conversa está presente na vosa rede profesional? Sí. Sí. Sí? Sempre que falamos de relacións sexuais intentamos decir que non só son coitais. En plan, cando falamos, para poñer un preservativo hai varias maneiras de empregalo. Agora no meu centro faise un tema que se chama Quick Start, que, bueno, queda moi mono, pero son 3 semanas sin ter relacións coitais vaginais antes de empezar un novo método, un test de embarazo previo, vale? Pero hai que matizar que podes ter outros tipos de relacións. E aínda así, dependendo dos colectivos,
das vulnerabilidade das mulleres, ves que ás veces é moi difícil asumir ese non coito vaginal. Sí, como dicía Maica, é unha maneira, é moi importante explicar como funciona a nosa erótica, como funciona a nosa sexualidade. O importante que creo que fomos as dúas a unha conversa dunha autora por aí Petra Miráns, que falaba que ela nas súas charlas aos rapaces o que lles dicía era que cal era o órgano máis importante a nivel sexual. Todos quedaban, o pene, o non sei que, a vulva, decía, o cerebro. E o órgano máis importante para a experimentación da sexualidade, todos os xenitais, era a pel, o tacto. Sí, non, pareceme, é algo que sempre intento empregar nas miñas charlas, non sempre ben, bueno, pareceme moi importante ese coñecemento. Que importante. Eso de ter tamén no radar, non? A detección da violencia neste sentido sexual, é dicir, cando estades en conversas no vosso día a día? Eu, polo meu traballo, sí. Que é unha pregunta que solemos facer, se as súas relacións sexuais, ora, o que preguntamos é se son satisfactorias. Vale? Ahora estamos intentando empregar outro tipo de adxetivos, pero a que tiñamos serán satisfactorias, que moitas mulleres dicían que non. Claro. Vale. Bueno, hai moito descoñecemento da propia sexualidade, de como se experimenta, tamén dos nosos corpos, de como van cambiando, do que nos gusta. E creo que é moi importante eso, empezar unha relación sexual, xa sexa coa parella ou dunha maneira máis pois non tan de tanto tempo, máis eventual. Eso é un tema que creo que non, bueno, pois desde de falar do que queres, do que non queres, do que te apetece e de como queres facer. Eso. No que tú comentabas tamén, creo que é importante o tempo de relación terapéutica, porque é difícil que salga, quero decir, ou é algo moi evidente a violencia ou que tú manifestes unha violencia na relación sexual necesita un alto nivel de confianza co profesional que te atende, non? Porque é algo que, ademais, bueno, xa sabemos o que pasa, sempre a vergonza é para a muller, a culpabilización é para a muller, sabes? Entonces, aunque sí que o tes presente, a ver, eu pola experiencia na atención primaria é difícil que eso chegue nunha primeira consulta, non? Unha muller chega por diferentes manifestacións, por exemplo, que manifestaba a Silvia, que non disfruta na súa relación, unha pregunta moi boa é e que tal te levas coa túa parella? Como é, sabes? Pero bueno, necesitas tamén ter un marxen de confianza, porque se a relación na parella non está ben, non digo que sea violenta, pero é xa un impedimento ao disfrute. Sí, recordo agora un comentario de Susana, de outra matrona compañeira, de como unha muller lle explicaba que coas relacións sexuais tiña dor, coa penetración, vale, que lle explicaba que nas posturas nas que a penetración era máis profunda, ela plantexoulle que probar outras posicións, pero para ela non era unha opción para a usuaria, porque era unha maneira, bueno, pues da maneira que facían o coito. Non plantexouse outra maneira placentera ou que non lle provocara dor a ela. Non sei, a mí deixoume volada. Eu teño escoitado moitas cousas. Sí. Claro, estaba pensando cando os estaba escoitando que quizáis si sexa necesario empezar a introducir certas preguntas, non? Para que a relación terapéutica empece a sentirse como algo máis amplo, non? Sí. É dicir, a parte da satisfacción, o que ti acabas de dicir, é a túa relación de parella, claro, que é unha boa relación? Crees que é saludable? Claro. É dicir, non temos moito tempo cando imos ao médico, non? No. E vos ou as matronas cando atendedes, pero igual preguntar isto pode abrir unha porta. Sí, a min en varias ocasións foi digo, xa foi a resposta, e que se non te levas ben, quero dicir, unha muller que coñece a súa erótica,
a pouco que leas sobre sexualidade feminina, pero que está ben que a conozcan as mulleres e os homes, sabes? Quero decir, para que tú chegues ao desexo, para que se den as circunstancias, ten que haber unha boa conexión, senón, quero decir, non hai ningún déficit de no lubrico, no orgasmo, non sei que, non hai que, claro, a ver, ten que partir toda desde a amabilidade, desde o respeto, desde o amor, desde cousas positivas para que o desexo fluctúe, O corpo desde fala. cousas, mira, eu recordo sempre un anuncio, non sei se íbamos en tempo ou non, Sí, estamos pero en era tempo. un anuncio, isto era algo anglosajón, non sabería como puntualo, non? E entonces falaban algo así como de como potenciar a sexualidade, non? E entonces poñían parella heterosexual, non? E en plan, pouca repartición das tareas, sabes? De muller sobrecargada de coidados familiares, de nenos, de tal, e que claro, queremos ter relaciones sexuales, llegan las 10 de la noche, perdona, eu solo quero dormir, a mí non me fales, quero dicir, no momento en que repartimos todo isto e eu teño tempo para relaxarme, para pensar en imaginarme, poñerme nunha situación de placer e goce, pois aí poden vir relacións placenteiras. Si eu estou sobrecargada e non hai unha participación conxunta, pois isto antidesexo. Desde logo. Sí, Antidesexo, sí, sí. sabes? Entón, bueno, pois é importante que todos entremos en, fíjate que cousas tan básicas, pero fijadevos como está o tema dos coidados en general na población feminina, non? Quen leva a sobrecarga de coidados? Xa non falo solo de fillos, fillos, maiores, quero decir, entón, todo O eso coidado. réstache tempo a túa imaginación, a túa cabeza, o teu tempo de autocuidado e o teu tempo de disfrute. Sí. E sin disfrute non hai prazer. Totalmente. Estaba pensando que o sistema nervoso está enfocado nesa vixilancia dos outros, pero que hai co cuidado cara a unha mesma, non? E nas Claro, ITS é tan fundamental, non? claro. Quería preguntarvos, porque antes falaches do virus de papiloma humano, isto da vacinación do VPH, non? Como credes que están sendo estas políticas neste sentido? De vacinación. Sí, da vacinación. Eu creo que as políticas deberían, desde o meu punto de vista, a vacinación é un factor de non regresión de infección, vale? Hai agora unhas novas campañas, pero, por exemplo, podería equipararse a vacinación con deixar de fumar. Quer dizer, que é moi importante nunha campaña de prevención do virus do papiloma humano? O que viñamos falando, a educación. A educación, a vacinación pode ás veces facer pensar as persoas que están cubertas por esta vacina que teñen unha seguridade ou unha inmunidade que non é real, é dicir, que son inmunes a calquer tipo de virus. E non é así. De feito, como falábamos antes, nin co preservativo ás veces protexeste de todo contra este virus. Entón, é moi importante centrarse no autocuidado, no cuidado dunha mesma, porque está visto que os virus, como teñamos malo sistema inmunitario, pois é aí cando infectan. Entón, que debe centrarse nas relacións, o tipo de relacións, en condutas saudables, en educación. Unha cousa que a min chama moita atención é o tema do vello púbico. O vello púbico é un factor de protector contra as infeccións de transmisión sexual. É moi sinxelo. Pero unha cousa que agora ás veces asociase como a falta de higiene e non ten nada que ver. Vale? Entendo que é unha moda e a min gustoume, eu rapei a cabeza unha temporada da miña vida. Podo rapar tamén outros pelos do meu corpo, pero aínda que o faga, saber que nese contexto pois é un factor protector. Claro. Bueno, que importante. Sí. Todo o que estás falando é do autocuidado, non? Sí, Do que estás... a min, cando me falan da vacina, eu sempre intento pensar que é un factor protector, pero que hai moitos máis. Que a muller, os homes, teñen que, porque agora pois a vacina empezou coas mulleres, agora tamén os homes. Ou hai uns grupos de risco. Eu penso, o que che comentei, que o importante é fomentar a información e empezar
coa educación, De acordo. desde primaria, e que os nenos coñezan todos estes procesos. Tanto a sexualidade, enfocada pois non falocéntrica, non no coito, senón pois noutros aspectos como o prazer, o cuidado. É moi importante sentirse cuidado en calquera aspecto da vida, que che poñan a comida que che gusta, un vasiño de auga cando estás que non podes falar máis, e o que sexa é son E cara a cosas moi unha bonitas. mesma tamén. E cara a unha Desde mesma logo. principal. Eu creo que canto máis coidas, máis te tes que cuidar. Efectivamente, que haxa unha coherencia aí. Bueno, estamos chegando xa, chegamos ao final. É un placer falar con volas dúas e saber que hai profesionais como volas dúas con esta empatía, con esta visión tan amplia, de verdade, que moitísimas grazas. Moitas gracias. Moitas verdade, gracias Pola de verdade que sí. oportunidade e a ti tamén. Un placer, Igualmente. aprendendo moitísimo. Gracias pola oportunidade e nada. E esperamos que trascenda e que pois que cada vez haxa máis xente comprometida e que entre todos podamos cambiar esa visión e mellorar a saúde das mulleres e dos homes e de todo o mundo, porque ao final somos todos e todas. Sí. Efectivamente. Pois ata aquí chegamos. Moitísimas grazas de novo ao espazo do Centro Residencial Docente de Culleredo e a área de igualdade da Deputación da Coruña neste marco da campaña de fronte á violencia de xénero. Grazas.